Ítaca. Cando llei xurdir entre o azul incrível do ceo e máis do mar, a illa mítica de Ítaca, que sou lombo de égua ou arroaz, quedei estantío, transpirado, a mundos de viaxes e aventuras, vividos na infancia xa lonxana. Lembrei a Penélope e a súa teia. Evoquei tamén ao cauto Ulises e a firme fidelidade do seu can. De súbito, envolveume e posuíme o arraigado amor á miña tribo, e eu sentín un desexo inevitável de regresar para sempre e non sair da illa melancólica que eu son.